Vale, empezamos por Spanish Revolution, vale, na ONU pois non teñen así ningún titular novo. Vamos a ver un par de vídeos de aquí. ¿Cómo producir un colapso global? Ingredientes. Un líder como Donald Trump que crea que el Estado solo sirve para financiar guerras. We have to take care of one thing, military protection. Un aliado incondicional como Israel capaz de convertir la seguridad en excusa permanente. אני מבקש לומר לכם, אין הפסקת אש בלבנון. אנחנו ממשיכים להכות בעוצמה את חיזבאללה, ואנחנו לא נעצור עד שנחזיר לכם את הביטחון. Un puñado de empresas tecnológicas dispuestas a convertir la guerra en negocio. Y una pizca de indiferencia internacional, la más importante. Preparación. Primero, recorta. Sanidad, educación, derechos sociales, todo lo que sostenga la vida. Después, invierte. Pero no en la gente, en armas, en vigilancia, en control. A continuación, deshumaniza. Convierte a poblaciones enteras en amenazas, en cifras, en objetivos. Si hace falta, cambia el lenguaje. No es ocupación, es seguridad. No es guerra, es operación. No son víctimas, son daños colaterales. Ahora añade tecnología. Drones, algoritmos, inteligencia artificial. Cuanto más lejos estés del terreno, mejor. Así no ves las consecuencias. Remueve con propaganda. Repite que todo es necesario, que no hay alternativa, que es por tu seguridad. Y deja que hierva. Mientras tanto, el resto del mundo mira. Se acostumbra, se adapta. Resultado. Un sistema donde la guerra es permanente, donde la desigualdad crece, donde los derechos se vuelven opcionales. Y cuando todo empiece a romperse, cuando el conflicto ya sea global, cuando nadie pueda mirar hacia otro lado, te dirán que fue inevitable. Pero no lo fue una receta. Y algunos decidieron cocinarla. De que foi un pouco unha receta que querían levar a cabo. Eu creo que non foi a propósito, senón que ten de verdade intereses en Irán, sobre todo co tema do petróleo, mirando e sobre todo con facer a Estados Unidos pois unha potencia, vale, unha potencia que manexe pois moita da economía, que todos prácticamente dependan de Estados Unidos no comercio, vale, así pois poñen esas normas, etcétera, etcétera, e Israel pois quere facerse co control do Oriente Medio. Eu creo que ese é o principal objetivo que teñen, vale, non lle saiu ben, non era a intención dende un principio e obviamente pois a economía global vese resentida porque isto non é normal, vale, a economía global tamén se sustenta nun modelo no que necesita, vale, o comercio. Pero sí, do que din é todo verdad, vale, o do que din eu ao menos, polo menos, como se di, eu creo que non hai nada que corrixir dai, únicamente, pois, eu creo que non é unha receita que quixeran facer a propósito, senón que todo isto que está a pasar pois é unha consecuencia de tomar unha serie de decisións sen meditalo primeiro e sen pensar que as consecuencias iban a ser estas. Eu creo que tiñan pensado pois que acabar moito antes, que Irán pois non se resistira tanto, etcétera, etcétera, vale. ¿Eso de que Israel quiere vivir en paz con sus vecinos? Pues mira esto es Cisjordania. Aquí no hay jamás que sirva como eterna excusa, y aún así la violencia es diaria. Imagina que estás en tu casa, tranquila, con tu familia, y de repente llegan un grupo de colonos, con palos, con armas, con impunidad. Rompen tu coche, destrozan tu casa, te golpean, matan a los animales y prenden fuego a todo. No es una escena puntual, no es un caso aislado, es la rutina día tras día, con el respaldo del ejército, con la protección del Estado y con el silencio de quienes lo saben y miran hacia otro lado. Porque esto no es un conflicto entre iguales como para dejar que se arreglen entre ellos. Es una población ocupando y otra resistiendo como puede. Es violencia estructural, es dominación, es impunidad. Y mientras tanto, desde Europa, Reino Unido o Estados Unidos siguen enviando armas, dinero y apoyo. Y siguen repitiendo lo mismo, que quieren paz, pero la paz no se construye quemando casas, ni aterrorizando familias, ni expulsando a la gente de su tierra. La paz no se dice.
la paz se demuestra. E o peor de todo isto é que agora hai unha lei, vale, na que se lle fan dano a calquer colono, pois obviamente teñen pena de morte, vale, o sea que fai aínda peor a situación. Xa iso por non querer, pois obviamente seguir as leis internacionales. De feito mirábamos como non hai absolutamente ninguna intención por parte polo menos da presidencia da Unión Europea, vale, de von der Leyen, senón que no caso no que estalou a guerra de Irán, o que fixo foi dicir pois que eso era parte do pasado e que agora había que aprender a acostumarse. Como a quen que bueno, que lonxe de defender os dereitos humanos que se levan toda a vida defendendo, 75 anos creo que son, pois que non era así. Por lo tanto, pois ten unha idea totalmente distinta do que debería pasar co que está pasando, vale? Únicamente o que fai eso é destruir pois todo o que se foi construindo hasta agora, vale? Por lo tanto, pois para min ese tipo de declaracións, ese tipo de pensamento, aínda que despois rectificara e todo eso, seguramente rectificara, porque aquí pois eu o dixen, vale? Ten o seu mérito a rectificar, porque non calquera hubiera rectificado, vale? Pero eso plantexa que non queren poñer unha solución ao que está pasando, vale? Ao menos Europa non quere tomar a iniciativa neso, vale? Víktor Orbán ha perdido las elecciones en Hungría. A kormányzás felelősségét Y no ha caído solo un primer ministro, ha caído uno de los grandes referentes de la extrema derecha global en Europa. Después de 16 años en el poder, Orbán deja atrás un modelo que convirtió a Hungría en laboratorio de la llamada democracia iliberal. Un sistema donde se vota, sí, pero donde el poder se concentra, los contrapesos se debilitan y la democracia se vacía por dentro, mientras mantiene sus formas por fuera. Porque Orbán no era un líder conservador cualquiera. Fue el dirigente que levantó un proyecto nacionalista, antiinmigración, homófobo y autoritario. El mismo que defendió discursos racistas contra la mezcla con población no europea. El mismo que hizo de la valla contra las personas migrantes uno de sus grandes símbolos políticos. El mismo que impulsó la prohibición del Pride en Hungría, incluso frente a una contestación social masiva. This is over. Hungary has just banned Budapest's annual Pride celebration. Y su papel internacional también importa. Porque Orbán no solo gobernó Hungría, se convirtió en un nexo político e ideológico entre la derecha radical europea, el trumpismo en Estados Unidos y la influencia de Putin en el continente. Oh, Victor, where is Victor? Victor, we love Victor. You are fantastic, all right? I know a lot of people don't agree with me, but I'm the only one that matters. Por eso su derrota es un golpe a toda una red reaccionaria internacional que lleva años intentando normalizar el autoritarismo, el nacionalismo excluyente y el ataque a derechos fundamentales como si fueran una alternativa democrática legítima. Ahora bien, que Orbán caiga no significa que el orbanismo desaparezca mañana. Desmontar un régimen no es lo mismo que desmontar la lógica que lo sostuvo, pero esta elección sí deja una lección importante. Incluso los proyectos autoritarios que parecían intocables pueden romperse. Hungría no lo ha resuelto todo, pero ha abierto una grieta, y esa grieta importa en toda Europa. Bueno, aquí fala dun caso concreto, vale, no de Víktor Orbán, todo o que o rodea, toda a influencia que tiña, e agora pois desmantelar ese réximen que deixa, vale. Eso é algo moi importante, porque moitas veces non son a población o que ven sendo a inteligencia colectiva é tan escasa que apenas se pode loitar contra o dano que están facendo pois as políticas dun bipartidismo corrupto, pois moito menos contra este tipo de cousas, vale? Por eso que tampouco é ao final o necesario precisamente para acabar con todo isto é unha inteligencia colectiva, vale? O resto pois son cosas individuais e que non fai falta, pero precisamente para as loitas de clase, as loitas
políticas sí que fan falta claramente eso, vale, a inteligencia colectiva pois que non hai. Aquí outra vez, vale, como titular, Orbán perde as eleccións e recoñece o fin do seu reinado tras 16 anos no poder. O xuez Peinado propón levar a xuizo a Begoña Gómez por 4 delitos. El juez Juan Carlos Peinado propone juzgar ante un jurado a Begoña Gómez porque cree que utilizó la posición de su marido para potenciar su carrera profesional. Le acusa de quedarse con los fondos privados que aparentemente captaba para la cátedra, para aumentar su patrimonio personal. Y asegura el juez que a cambio de esos patrocinios, la contraprestación era dar a esas empresas un trato de favor en contratos públicos, aprovechando que Pedro Sánchez es el presidente de España. Peinado asegura que este tráfico de influencias es propio de un régimen absolutista y lo compara con el reinado de Fernando VII. Además, le imputa otros 3 delitos: malversación, apropiación indebida y corrupción entre particulares. Por eso propone juzgar también a la que es su secretaria, Cristina Álvarez, por trabajar para ella en sus asuntos privados, y al empresario Juan Carlos Barrabés. Han sido 2 años de investigación en los que Peinado ha tomado declaración como testigo en Moncloa al presidente del gobierno, también al ministro Félix Bolaños, al que trató de imputar, una decisión que tumbó el Supremo. También la Audiencia Provincial ha rectificado a Peinado en varias de sus decisiones. Vetó, por ejemplo, la línea de investigación sobre el rescate de Air Europa. Bueno, o xuez Peinado ten fama de pois deso, vale, de ter posición política ao mesmo tempo que exerce o seu cargo, vale. Precisamente por eso, pois tende a ir pois contra a xente de esquerda, vale, ou neste caso contra o presidente do goberno, porque claramente ele está a favor pois das políticas que poden facer os corruptos, vale. Pois nada, obviamente eso non quita de que poida haber algo, pero xa dificulta moito pois toda a credibilidade que poida ter a acusación que se fai contra a muller, vale? Pero obviamente isto que fai é moi mala propaganda contra a imaxe do goberno, sobre todo do presidente, e eso é precisamente o que queren, vale? O que fixeron con partidos como Podemos e o que fixeron pois con partidos de esquerda que queren tumbar. Utilizan o poder judicial para facer toda esta propaganda. Denuncia por irregularidades e machismo nun tribunal da oposición. En Vigo temos as tías queimadas. Concentración en Pontevedra por unha atención primaria accesible e de calidade. Bueno, isto, a típica xestión do PP ao frente das comunidades deixa a sanidade sempre espida, vale? Porque vense case sempre pois a falta de subvención que lle fai falta, e precisamente o PP o que quere é fomentar a privada, vale? Pois non hai servizos públicos porque colapsan, porque non invirte, non manda todo o que necesita, e eso fai que a xente acuda a privada en moitos casos, vale? Eso é precisamente o que queren eles. Vale, vamos coas noticias do Sáhara. O Polisario traslada a súa posición á ONU antes dunha nova reunión do Consello de Seguridade sobre a MINURSO. Ao mesmo tempo, continúan as sinais en plano internacional, especialmente en África, onde a cuestión do recoñecemento da Rashad e o respaldo ao plan da autonomía marroquí seguen sendo obxecto de disputa diplomática. Vemos aquí un titular no periódico de Gaza que din Ben Gvir, que é o de defensa, creo que é o de defensa de Israel, volve a entrar na mezquita de Al-Aqsa e di: "Hoxe sínteste como o maestro deste lugar". Se xente como esta pode se sentir maestro de algo, obviamente é porque se están a facer malas cousas, vale? Esta xente pensa que está totalmente facendo as cousas como as ten que facer, a pesar de estar matando e torturando a xente como a está torturando, vale? Este foi un dos principais que fomentaron como se di,
a lei de pena de morte para os palestinos en territorio israelí, e foi o que conseguiu, aparte, un dos que o celebrou, vale, cando isto se aprobou. Por lo tanto, eso, máis todos os dereitos internacionais que están a incumplir, pois amosa que están totalmente fora da realidade, vale? E que non hai quen lles faga entrar en razón e lles diga que o que están a facer, pois, que non está mal e que teñen que recular. Precisamente por eso é tan importante a intervención, pois, das institucións internacionais. Estados Unidos e Israel buscan chantaxear a rexión e expandir o conflicto, pois é unha forma de impoñer a súa norma, vale, en toda esta guerra, vale. Simplemente, pois, plantexan un bloqueo eles para impoñer a súa norma, pois xa que obviamente pois estaban lonxe de seguir co tratado de paz que había proposto Pakistán, pois é todo o contrario, vale. China pide seguridade de navegación de Hormuz e nega a asistencia militar a Irán. Entonces o que fan, pois sí, en parte chantaxear, pois para que acepten as súas condicións. E veremos o que pasa. Obviamente Trump tamén ten as súas, o sea, eles tamén teñen as súas limitacións para facer isto, porque obviamente tamén danan o seu propio mercado, non é só que estén danando uns aliados. Ataques israelíes deixan mortos en Gaza mentres colonos matan a cidadano en Cisjordania. Estados Unidos bloqueará os portos iraníes e aumenta a tensión en Hormuz. Un xuíz desestima a demanda de 10 billóns de dólares de Trump contra WSJ, contra Wall Street Journal e Rupert Murdoch por unha historia sobre os seus vínculos con Jeffrey Epstein. Estados Unidos, xuíz de distrito Darren P. Jales, en Florida, escribiu na orden que Trump non había feito o argumento de que o artículo fose publicado coa intención de ser malicioso, pero deulle ao presidente a oportunidade de presentar unha queixa enmendada. A imaxe de Xesús de Trump de ese mesmo nas redes sociais provoca unha reacción violenta da dereita religiosa. Os aliados evangélicos e católicos chamaron o posto de blasfemo e instaron a súa destitución nunha rara reprimenda pública de unha base que ha apoiado en gran medida o presidente. Vale, vamos con feminismo xa, vale, coas noticias ou coa actualidade que haxa neste ámbito. Os reformatorios de Franco para descarriadas sobreviviron unha década tras a súa morte. Hasta 1985 seguían sendo un inferno. Comeza o xuízo en Suecia ao home acusado de prostituir a súa esposa con 120 homes cos que contactou por internet con uso de cámaras de vigilancia e drogas. Dos 120 homes vinculados, únicamente 28 han sido acusados. Comeza o xuizo a 10 menores en Valladolid por usar a inteligencia artificial para crear e difundir falsas imaxes pornográficas coas caras de compañeiras de instituto. A Fiscalía solicita para cada 12 meses de tareas socioeducativas. 8 detidos por explotar sexualmente a 17 mulleres nun prostíbulo en Bormuxos, Sevilla. As víctimas estaban esclavizadas mediante a forza, coacción e intimidación. Amigas e compañeiras feministas, pongo aquí información sobre o gran curso sobre o feminicidio que dirixe a enorme Alda Facio. É online e os esperamos con moitas ganas de debatir e de saber máis sobre esta forma de violencia contra as mulleres. Continúa a investigación por feminicidio tras precipitarse unha muller dunha vivenda en Pamplona sobre as 4:30 da madrugada do domingo. O detido quebrantou a orden de alonxamento. Detido un home polo feminicidio da súa exparella con arma branca en Córdoba. A víctima estaba no sistema Bioxen e o agresor se ha atrincherado cun machete na vivenda. Detido na Rioja un home
de 67 anos, acusado de 6 delitos de agresión sexual e lesións á neta da súa parella. Unha nena de 10 anos, o suxeto está oculto nunha caseta. Un xiro na investigación do feminicidio de Esther López. 4 anos despois, o novo propietario encontra un zulo na antigua casa de Óscar S.M., acusado do crimen e pendente de xuízo. Un detido pola morte dunha muller precipita dende unha terceira planta en Pamplona cando se descolgaba cunha sábana. O home tiña orden de alojamento por violencia machista. Academias de violadores. Escribo no periódico. E hasta aquí salimos, vale, pois nada, visibilizar todo isto, vale, toda esta, porque é grave. Isto sigue pasando, vale, aínda que nós pensemos, aínda que hoxe para nós sea un día máis, un día no que ir a traballar, un día que pareza máis, pois hai mulleres pois que hoxe perden a vida, ou a perderon onte de madrugada, por un home que tiña pois unha orden de alexamento. Este tipo de cousas pasan todos os días. Quere quitárselle importancia a todo isto, pero lonxe de quitarlle importancia a todo eso, vale? Hoxe en día as mulleres queixanse de que todo isto pasa, como mirábamos, vale? Que hai un novo curso e todas estaban esperando, pois decían, para coñecer novas violencias e así. Precisamente eso, vale, un dos problemas que ten o machismo en día, vale, o polo que sigue habendo tanto asesinato machista, é porque non se lle dá a importancia que ten, vale, as mulleres todos os días denuncian as violencias que sofren, vale, as violencias das que son víctimas, pois os homes, polo xeral, tenden a non darlle pois tanta importancia, vale, quitanlle peso a esta situación, a esta circunstancia que viven elas casi sempre, vale, pensando pois que é moi raro que pase eso ou que se den esas circunstancias e que patatín patatán, ou incluso moitas veces ponse en duda a opinión da muller cando non é así, vale? O sea, ponse en duda a opinión da muller e iso que fai lonxe de axudar e poñelas pois máis en perigo, vale? Por eso que visibilizalo, pois aquí o visibilizamos todos os días. Parecía moi importante comentarlo, vale? Vamos a estar atentos a ver como transcorre ese bloqueo que fai Estados Unidos e cal é a intención, vale? Aparte de extorsionar e obviamente pois querer forzar algún tipo de acordo, nada, vamos a deixalo aquí hoxe, vale? Que parece que chega el placer luns. E para ser luns, pois, xa miramos pois o principal de todo, vale? Que pasedes un bo luns, vémonos mañán e pasade boa semana, vale? Chao.